77.000 hectáreas arrasadas e 100.000 evacuados son as cifras provisionais que deixa o gran incendio de Madrid, Ávila, Toledo. As próximas horas son importantísimas. A UME dá por contidos os frentes dos incendios, pero mantén activas varias cabezas. O vindeiro martes o Goberno declarará as zonas afectadas como gravemente danadas pola emerxencia. Os Reis visitaron esta mañá en Villamanta os evacuados polo incendio da Serra Oeste de Madrid. Alí coñeceron a situación dos afectados, ademais de agradecer o labor dos voluntarios. A situación que se vive no centro da península, moi boas tardes, pero a situación non é moito mellor en Castellón. Sí, ali hai máis de 16.000 evacuados. O lume avanzou con virulencia. Esta noite calcinou máis de 4.000 hectáreas. Os veciños viviron momentos de tensión e varias vivendas queimáronse. España arde porque tamén se rexistran incendios en Granada, Teruel e León. Por sorte, os afectados polas lapas en Guadalaxara hoxe puideron volver ás súas casas. E o peor é que veñen xornadas novamente de altas temperaturas. E desta vez a onda de calor si nos vai afectar. Imaxe en directo en Lalín. Aquí está activada a alerta vermella pola calor en 15 concellos máis tamén do interior pontevedrés. Máis de 600 gaiteiros danse cita hoxe en Manzaneda no segundo día da final do certame celtibérico de bandas de gaitas. Esta edición, que suma grupos de toda España e Portugal, convertese no evento máis internacional da súa historia. Ben, chegan noticias positivas dende os incendios de Madrid e de Ávila. Os equipos de extinción conseguen conter os frentes, pero iso, ollo, non quere dicir que estean controlados. Sí, continúan activos e as lapas avanzan cara a Toledo deixando máis de 77.000 hectáreas queimadas. Xosé Manuel Ares. Sí, os mandos da UME din que as frontes dos lumes de Ávila e Madrid están contidos, que quedan algunhas cabezas activas que onde están centrando os esforzos os equipos de extinción. E preocupa sobre todo a zona norte do pantano de San Juan. Con todo, o delegado do Goberno mostraba hai un pouco certo optimismo. A noite foi moi complicada polo vento que levou o lume cara a algunhas poboacións como Sotillo de Ladrada en Ávila, onde hai varias casas afectadas. Están moi pendentes das condicións climatolóxicas, contannos que hai boas previsións para hoxe e para mañá, polo que os equipos de extinción van poder traballar con máis intensidade. A evolución dos incendios que afectan a provincia de Ávila e a Serra Oeste da Comunidade de Madrid foi positiva durante a noite, pero quedan horas complexas por diante. Os traballos céntranse en consolidar os avances acadados. Quedan horas complejas, es verdad que lo que se nos ha trasladado aquí en este CECOD ha sido que esta noche ha sido muy positiva. Estamos pendientes, gracias a los efectivos del Sistema Nacional de Protección Civil, de consolidar algunos espacios que parecen que pueden haber ya sido consolidados y acabados esos incendios. En Ávila o vento dá hoxe un pequeno respiro, pero a situación segue sendo complicada. Nos encontramos ante un incendio extraordinariamente complejo por las propias condiciones meteorológicas, por el propio incendio de Ávila, por el incendio que en paralelo venía desde Madrid, que se han estado condicionando el uno al otro. Mentres en Madrid os traballos concéntranse en evitar a confluencia co incendio de Ávila. El gran trabajo que están realizando los bomberos y la UME ha evitado que el avance siga a gran velocidad dentro de la Comunidad de Madrid y, por tanto, ahora se está combatiendo la entrada del incendio de Ávila a nuestra región. E en Toledo as autoridades amósanse optimistas coa evolución do lume. O Goberno aprobará o próximo martes a declaración de zona catastrófica para os territorios afectados por estes incendios. Avanzouno Pedro Sánchez na súa visita xunto ao presidente da Junta de Castela e León ao posto de mando avanzado instalado na localidade abulense de Navaluenga. Dende alí o presidente do Goberno tamén advertiu que en menos de 24 horas as hectáreas calcinadas polos 32 grandes incendios desenvolvidos no que levamos de ano pasaron de 130.000 a 150.000, 6 veces máis que no mesmo período do ano pasado.
Para dar conta da magnitude deste voraz lume, o mellor é ver esta imaxe satelital. Nela podemos comprobar como toda esta área vermella crea unha densa columna de fume que afecta a varias provincias, entre elas Madrid. Fíxense na dimensión da nube marcada aquí en gris. Toda esta superficie rolda os 1000 km cadrados. Nela, milleiros de persoas tiveron que abandonar as súas casas. Os evacuados polo incendio da Serra Oeste de Madrid permanecen alonxados nun polideportivo da localidade madrileña de Villamanta, onde recibiron esta mañá a visita dos reis Filipe VI e Leticia. Alí coñeceron a situación dos afectados, os que mostraron o seu apoio, además de agradecer o labor dos voluntarios. Estiveron acompañados polo xeneral xefe da UME e a presidenta da Comunidade de Madrid. O rei eloxou a coordinación das administracións e convidou a reflexionar sobre o futuro para ver que se pode facer mellor. Todos los medios, hombres y mujeres que están desplegados, que son miles, y haciendo una labor espectacular, profesional, entregada, sufrida y que hay que agradecer y alabar. E que 100.000 persoas viven agora mesmo na incerteza. O número de evacuados e confinados neste lume non deixou de medrar nas últimas horas. Xosé Manuel Ares. Sí, quizás unha das boas novas da xornada é que non se tiveron que desaloxar máis concellos. En total, entre a provincia de Ávila e a Comunidade de Madrid hai 27 poboacións desaloxadas e outras 7 confinadas. Son, ao redor, algo máis de 90.000 persoas afectadas e moitas delas están ubicadas en distintos puntos das comunidades de Madrid. E quizás un dos dramas desta situación, saíron correndo prácticamente co posto e agora viven coa inquedanza de a ver que o que se van a topar cando poidan regresar ás súas casas. Un regreso que non se vai a producir ata que a UME non considere que se cumplen as condicións necesarias. Este é un dos últimos espazos habilitados para acoller os milleiros de evacuados do Val do Tietar. Sitúase na localidade toledana de Talavera de la Reina, que está poñendo todos os medios ao seu dispor. Comezaron habilitando un recinto, pero as previsións superáronse e xa tiveron que preparar outros 2 para dar cabida a todos os damnificados. Estamos también con la residencia universitaria, con el San Isidro, con gente que se ha llevado a gente a sus casas, es decir, una cosa y una gran colaboración de gente que nos están trayendo agua, nos están trayendo de todo. Horrible y eso, y luego el llegar de aquí, esperar a ver qué podemos encontrar, un poco de... Cuando volvamos a casa. Sabemos porque están pasando vídeos de gente que se ha quedado en el pueblo y se ve muchas llamas ya por el pueblo cerca. Con mucho miedo de volver porque no sabemos lo que vamos a encontrar. O último reconto cifra en preto de 100.000 os evacuados e confinados da zona. Unha paraxe de recoñecido valor paisaxístico que serve de apoio á economía de moitos dos seus habitantes e que agora está arrasada polo lume. Nosotros hemos tenido ganado durante 40 años en la sierra, muy difícil ha sido, muy difícil verlo ahora todo como está. Los chicos del pueblo han respondido muy bien, mi hijo entre ellos, han luchado todo lo que han podido, pero el fuego es muy traidor, a veces se daba la vuelta, han tenido que salir corriendo. Estoy aquí para pedir ayuda, ayuda a quien sea, si tengo que moverme como sea por el Valle del Tietar. Esto no puede ser, no puedo parar de llorar, pero es que mis vecinos, los 4 que se han quedado en el pueblo, están movilizándose, haciendo cortafuegos. Os desaloxos neste Val do Tietar están sendo masivos e mesmo houbo que cortar estradas para garantir o paso dos bombeiros, da UME e das brigadas que chegan de outros países. Os veciños deixan as súas casas prácticamente co posto e coa esperanza de poder encontrar á volta un lugar ao que volver. No resto da península, o incendio forestal que máis preocupa é o de Laval do Ixó, en Castellón. Alí xa hai 16.000 desaloxados. Os servizos de extinción tamén continúan traballando noutros lumes, en Teruel, Guadalaxara e varios puntos de Andalucía. Os medios aéreos reincorporáronse dende primeiras horas no incendio forestal que asola o municipio de Valduxo, ao sur de Castellón. O lume que continúa sen control dende o sábado está afectando xa o Parque Natural da Serra de Espada e obrigou a evacuar 16.000 persoas dunha quincena de municipios. As lapas levan xa 4.300 hectáreas queimadas e o perímetro do lume supera os 40 kilómetros. A unidade militar de emerxencia xa está traballando na zona e prevese que unha vintena de aeronaves participen nas tarefas contra o lume durante a xornada. A alcaldesa de Ávila recoñeceu que foi a noite
noite pasada a peor da historia do municipio polo avance descontrolado das lapas e adiantou que as persoas desaloxadas non poderán voltar aos seus fogares polo momento por seguridade. Unhas 500 persoas pasaron a noite nos polideportivos municipais dos concellos afectados, mentres que a maioría recurriron a familiares ou residencias alternativas. Os equipos de extinción que seguiron loitando contra as lapas en terra durante toda a noite atópanse con previsións negativas que apuntan cara a máis calor e refachos intensos de vento nas vindeiras horas. Esta se investiga a orixe do lume e non se descarta que fose intencionado. Mentres tanto, en Teruel, o incendio de Julbe deuse por estabilizado este domingo tras queimar 3.000 hectáreas e deixar 175 desaloxados que xa teñen autorización para voltar ás súas casas. Unha escena similar a que se viviu en Guadalajara, onde o incendio da Mierla deixara dende hai 10 días 1.200 desaloxados que poden retornar aos seus domicilios. En Granada, o lume forestal que afectou a Pinos del Valle e deixou 600 persoas confinadas e un centro de evacuados está xa estabilizado despois de queimar 200 hectáreas. No que vai de ano, o lume queimou máis de 152.000 hectáreas en España, 6 veces máis que o ano pasado. No PP aseguran que a prioridade neste momento é loitar contra os lumes nas comunidades afectadas. Plantexan ir paso a paso antes de falar de pacto contra a emerxencia climática proposta polo Goberno. Borja Semper destacou a colaboración que está a haber na xestión dos incendios entre as diferentes administracións. Que no podemos politizarlo todo, en esta España tan polarizada, en esta España tan enfrentada, no podemos polarizar hasta las desgracias. Por eso yo creo que conviene resaltar también que pese al intento que ha habido y que algunos tienen para convertir este fenómeno, esta desgracia en un enfrentamiento político, está primando la sensatez, está primando la cordura y está primando la coordinación entre administraciones públicas. Os equipos da Xunta enviados para traballar na extinción dos incendios que asolan León, Ávila e Madrid seguen traballando. Son máis de 60 efectivos e diferentes medios, tanto aéreos como terrestres. O Executivo galego está en disposición de mobilizar máis efectivos en función das necesidades e sempre garantizando a plena operatividade na nosa comunidade. E o presidente da Xunta publicaba hoxe este chío na súa conta da rede social Xe. Alfonso Rueda agradecía o traballo dos profesionais dos incendios, especialmente os desplazados a León e Ávila. E non quitamos a ollada de Francia porque ali máis incendios e máis de 220.000 persoas foron evacuadas no suroeste por unha vaga de lumes sen precedentes no país. Son un incendio que se atopa a 15 km de Burdeos, o lume devorou xa 42.000 hectáreas. O avance das chamas obriga a manter pechada parcialmente a autovía A63, a principal liña de conexión por estrada con España. Tamén queda suspendido o tráfico ferroviario na zona sur do País Galo. E alerta máxima no sureste da China pola chegada do tifón Noul, que está azoutando a provincia de Cantón con ventos de máis de 160 km por hora e chuvias torrenciais. Este é o tifón máis forte que tocou terra na China no que vai de ano. Máis de 750.000 persoas foron evacuadas de forma preventiva e hai polo menos 9 feridos en Hong Kong. O transporte tamén está paralizado, hai centos de voos e trens cancelados. Polo menos unha persoa faleceu despois dun atropelón múltiple na Festa do Orgullo de Berlín. Outras 16 persoas resultaron feridas de diversa consideración polo que se teme pola súa vida. O condutor abandonou o vehículo e fuxiu. As autoridades buscan un varón de 21 anos identificado como Abdul. A policía dixo que está adscrito o espectro islamista. No momento do suceso había despregados na zona máis de 2.000 axentes da policía. E pequeno susto esta mañá na estrada da circunvalación de Santiago de Compostela, á altura do barrio de San Lázaro. Un coche ardía por completo nun dos carrís en dirección ao aeroporto. A propulsión do turismo, que era de gas licuado de petróleo, obrigou a realizar un operativo especial polo risco de estoupidos. A intervención dos bombeiros foi rápida, evitando que as lapas afectaran a vexetación lindeira. O condutor, único pasaxeiro do vehículo, resultou ileso. Iso sí, cumpriu bloquear un dos carrís da vía onde se produciu o incendio, mas non se produciron retencións de tráfico, xa que pola hora a circulación era escasa. Ben, foron xornadas con temperaturas por baixo dos 30 graus estas últimas, pero a situación, ollo, xa lles adiantamos, vai mudar. Sí, porque está activada a alerta vermella pola calor no interior de Pontevedra. E agardase que os termómetros suban a partir de mañá. Xavier Santos. Sí, xa se nota máis calor, pero efectivamente entre mañá e o mércores vanse a cadar as temperaturas máximas, polo que obrigou a Xunta a activar esa alerta vermella en 16 concellos do interior
de Pontevedra. Tamén se suspenderon nesta zona as actividades federadas no exterior ata as 8 da tarde e en 38 municipios do noreste da Coruña decretouse alerta amarela. Así que as principais recomendacións, evitar as horas centrais ao sol e tamén hidratarse ben, evitar bebidas quentes, evitar o alcohol e ter especial cuidado coas persoas que teñan patoloxías médicas, os maiores, os nenos e tamén as mascotas. As sancións polo exceso de velocidade concentran case o 50% das infraccións ao volante. Só no 2025 a DXT recaudou case 250 millóns de euros por este tipo de multas, unha cifra histórica. Pero Galicia non está entre as comunidades que máis cartos aportan a esa recadación. De feito, a provincia de Ourense é onde menos ingresou o tráfico por exceder a velocidade, concretamente 1.300.000 euros. Ollo, iso non quere dicir que en Galicia non se multe. A comunidade conta con máis de 230 puntos onde controla a velocidade. E precisamente un deses puntos está na autovía A55 que conecta Vigo con o Porriño. É a coñecida baixada de Puxeiros en Mos, onde hai varios radares fixos e a veces móviles, nun tramo duns 5 kilómetros. Estes controis de velocidade eran dos que máis multaban de toda España ata hai ben pouco. Máis de 17.000 denuncias anuais. Semella que xa todo o mundo os coñece porque neste último ano reduciron bastante o número de fotografías. E ollo porque, en xeral, pouco máis dun 1% dos condutores recorren as multas. Normalmente fanoso cando detectan un erro no procedemento. Ademais, adoitan acudir ás asesorías xurídicas cando a sanción implica a perda do carné. Cando un condutor recibe unha sanción administrativa de tráfico, procura acollerse ao pronto pago para ter o desconto do 50% nos 20 días naturais desde que a recibe, pero cando está en xogo quedarse en carné é cando habitualmente revisan se os feitos se axustan á norma. Si se axustan a esa norma, era esa persoa que conducía ou non conducía, si realmente os datos do vehículo están correctos, a matrícula, o tipo de vehículo, e depois as cuestións de forma, si lle notificaron en prazo. No caso das multas de radar hai unha marxe de erro de entre o 3 e o 7% con respecto á velocidade notificada que se debe aplicar a favor do condutor, e que ven dada pola oscilación que poden ter os radares debido ao uso. Hai un marxe que se ten que respetar, dependendo do tipo de radar, non sempre é o mesmo marxe, se son radares fixos é o 5%, se son radares móviles é un 7%, os radares de trípode, por exemplo, os de trípode que suelen poñer por aí escondidos, teñen ese 5%, os radares de base que están, que todos atopamos nas autovías, nas autopistas, o marxen é menor, é un 3%. O mesmo pasa cos alcoholímetros, se a taxa notificada supón unha sanción penal porque supera mínimamente o 0,6 en aire, pode revisarse xurídicamente e constatar ademais que se lle repetiu a proba ao condutor e que puido facer tamén outra en sangue. Nós temos que traballar sobre o marxen de que hasta 0,63 e pico, casi 0,64, aínda, incluindo ese marxen de error, se podería considerar unha sanción administrativa. Con todo, son marxes moi pequenas que se os condutores superan non hai recurso posible, de aí que só recorran pouco máis do 1%, e destas só consigan gañar alrededor dun 11%. Segundo os últimos datos, e son de xuño deste 2026, por primeira vez os turistas estranxeiros superan os nacionais nas Rías Baixas. Raquel Gandoi. Os turistas estranxeiros que visitan as Rías Baixas son xa o 51% do total. Supón, segundo o Turismo das Rías Baixas, un incremento do 12% respecto ao ano anterior. Entre os visitantes españois, madrileños e barceloneses son os máis numerosos e entre os internacionais, os franceses, alemáns e estadounidenses. Capítulo aparte constitúen os portugueses que durante todo o ano escollen este sur de Galicia tanto para escapadas dun día como para estancias máis prolongadas. As praias de Baiona, Sanxenxo e Vigo son as preferidas porque os areais do Atlántico Norte e Luso son máis perigosos, máis escarpados e de augas moito máis frías. Como que crava a bandeira do seu país, os nosos veciños portugueses son os máis madrugadores niso de afincar os parasois para disfrutar de un día completo de praia. Compartimos océano, pero na franxa atlántica portuguesa os areais son máis abertos, máis profundos e crevados e, se cabe, de augas máis frías.
Sim, viemos em excursão e muitas excursões vêm para aqui. E eu gosto de vir cá. Há muito português aqui, há. E porquê? Porque gostam da praia, a água é mais quentinha, há mais espaço. Ou seja, a praia aqui tem muita menos gente, lá é um aglomerado de gente, ou seja, tem muita gente. São perigosas lá, pelo menos no norte é assim, algumas. E aqui não, aqui são umas praias mais lisas. Temos a fronteira, que é aqui perto. Pronto, nós somos imigrantes na Suíça, vivemos no norte de Portugal, temos casa e viemos passar o dia. Gosta de Vigo. Vigo gosta e venho agora, vim de Portugal aqui e vou à Santa Tecla. Gosto muito desta praia. É aqui e na outra lá adiante, em Baiona. Baiona também é muito bom. Muito português aqui. Muito português que quer vir para cá. Eu tenho a minha filha que vem para Sansalhos. É 1 hora daqui e vale a pena vir conhecer. Por Portugal já conhecemos e temos que conhecer também um bocadinho da Espanha. Este sábado nos falamos con portugueses de Filgueiras, de Braga, de Porto. Chegan a Samil en menos de hora e media e iso é outro factor que explica a querencia dos lusos ás Rías Baixas, especialmente a Baiona, a Vigo e a Sanxenxo. Pois imos continuar falando de turismo porque un bo plan para coñecer parte do noso patrimonio natural é visitar a Praia das Catedrais. O Areal Ribadense é un dos destinos turísticos máis visitados de Galicia. Muy recomendable. Debería de pasar todo el mundo por aquí para ver esta maravilla de monumento. Refírese á Praia das Catedrais, un destino moi valorado. Durante o verán é imprescindible facer unha reserva previa. Ao ser un festivo local, pois hai xente que ven desde todos os puntos da comarca. E, bueno, tamén hai moito estranxeiro, a verdade. O que pasa é que, bueno, ahora estas horas está un pouco máis repartida porque hoxe en concreto hai 2 mareas. Hai outras 8:30 da tarde, entonces, bueno, pues vai un pouco repartida. Mira, abajo lleno de gente, mucha gente abajo. Se abrieron las puertas y se llenó de gente en la playa, ¿ves? Fantástica. Porque encantos a esta zona non lle faltan. Yo soy cubana, vivo en Alemania. Y bueno, vengo a visitarla porque me llamó mucho la atención la forma de las rocas, es impresionante lo que el mar puede hacer a través de los años, la forma que le hace, que los tipos de arcos, o sea, es muy impresionante, muy bonito. Nesta xornada festiva coinciden moitos visitantes de fora. Hermosa, bella, me encantó. De lo más lindo que he visto, en serio, sí. Felicidades a todos los gallegos. Y además que tenéis una cosa, unas playas, una gastronomía, es fantástica Galicia. Que aprecian todo o bo de Galicia. No Mosteiro de San Clodio, en Leiro, celébrase desta hora a Romaría Internacional da Banca, que nesta edición reúne 350 convidados procedentes de 12 países distintos. Unha cita xa tradicional de cada verán, dende hai 10 anos, coa que a entidade financiera busca reforzar os vínculos cos seus clientes galegos residentes en América e Europa. No xantar participan o presidente da Xunta e o da Banca, Juan Carlos Escotet, aproveitou este encontro para enviar a súa solidaridade cos afectados polos terremotos de Venezuela. Tanto el como Alfonso Rueda destacaron o esforzo da colectividade galega no exterior para construir a Galicia actual. Los 2 devastadores terremotos ocurridos el 24 de junio en La Guaira y en Caracas ha causado un profundo impacto en mi ánimo y en el de mi familia, mis amigos y mis compañeros de Banesco. Muchísimas gracias por no olvidarse nunca de cuáles son sus orígenes. Muchísimas gracias por no olvidar, emprendiendo con éxito en los países en los que están, no olvidar sus raíces y su identidad. A Consellería de Educación defende que Galicia conta cun bo plan de financiamento universitario consensuado cos 3 reitores. Román Rodríguez defende que as 3 universidades son entidades autónomas que xestionan os seus recursos. O Consello Social está elaborando nestes momentos unha auditoría sobre as contas da Universidade da Coruña ante a opción de posibles problemas internos nesta entidade. Obviamente a Xunta de Galicia é absolutamente leal coa institución, pero tamén non podemos ser cómplices dunha mala xestión. Creo que é moi importante que seamos tremendamente transparentes en este ámbito, que seamos tremendamente responsables en este ámbito, porque estamos a falar de xestión de recursos maioritariamente públicos. Despois do 25 de xullo, Santiago continúa de festa e Compostela engalánase para celebrar o Día do Traxe Galego. Hainos de gala e de cotío, pero todos comparten unha premisa, homenaxear as nosas tradicións. Laura Seijo. Si, tradición e cultura danse a man no Día do Traxe Galego, é que as festas do Apóstolo
dan paso a esta celebración tan recoñecida. Moito ambiente xa na contorna de Santiago, con ese tradicional desfile que podemos ver ao longo do día de hoxe, que percorre prazas e lugares tan selleiros como a Rúa do Vilar, a da Conga, entre outras, tamén a Praza das Praterías, e logo pola tarde pois continuará a festa e a tradición con ese concurso no que poderemos ver pezas moi singulares, pezas únicas, cun xurado especializado en investigación etnográfica e na confección destas pezas. Pezas artesás e ás veces herdadas. O Día do Traxe Galego preséntase como unha oportunidade para observar obxectos únicos que representan as nosas raíces. Moitas pezas das que levamos postas son feitas por nós. Un dos pratos fortes é o tradicional concurso, que conta coa organización da Asociación do Traxe Galego e o Concello de Santiago, entre outros. Un desfile cos participantes no concurso ata a Plaza da Quintana. Falan de épocas das nosas vidas, incluso sai de casamento. Eu levo unha cofia que vai bordada, en tul bordado, e é de batista. E é un traxe auténtico, un traxe para unha boda. Feitos con moito mimo e cos materiais máis prezados. Bristol, co que vai bordado o mandil, e Bristol e claro de lúa, que é este outro máis clariño. Atopamos un ben singular. De danzas ou de danzantes. Digamos que este representa a todos os traxes de danzantes de Galicia. Unha oferta cultural moi variada, desfile, ofrenda floral e recepción no Concello. Pola tarde, exhibición dos traxes e entrega dos premios. Un ano máis, as festas do Apóstolo dan paso a toda unha homenaxe arredor do traxe galego. Curtis na Lembranza recupera o espírito das feiras que se instalaban a comezos do século pasado ao redor da estación do ferrocarril, cando a chegada do tren impulsou o crecemento e a actividade económica da vila. É unha homenaxe, Antía, á historia curtense e un convite a revivir sensacións perdidas no tempo. Laura Míguez atesoura centos de imaxes dunha feira que retrata cada ano xunto a seu pai desde a primeira edición. Neste pequeno espazo expón unha selección das súas fotografías mentres continúa captando coa súa cámara a esencia das xentes que fan posible Curtis na Lembranza. O pobo ao final fai feira, entón todo o mundo participa, todo o mundo se viste, colabora, todos axudan a montar, entonces, bueno, é un pouco un proxecto común, non só o noso. La animación que tiene toda la organización es increíble, la decoración y bueno, la gente que lo organiza es que es súper especial y te hace sentir como si fueras de casa. Curtis rememora os anos nos que a chegada do tren trouxo a prosperidade á vila, converténdoa en punto de encontro ineludible na comarca. Daquela, o século XX estaba por construir. Eu acordo meus pais cando viñan, a ver, eran outros tempos, pasaban moitos traballos, viñan andando, viñan cos carros, viñan con todo eso. Vimos todos os anos, porque é moi importante que eles coñezan as distintas maneiras de vivir na antigüedade. Coñecer que Curtis medrou a raíz do tren e das feiras. Na avenida principal hai postos de alimentación e artesanía e obradoiros de oficios tradicionais que se resisten a desaparecer. Esther e Rosana elaboran cestas e outras pezas coa folla da espiga do millo. Cando conocín, que eu non sabía nin que existía isto, e cando conocín mirei que era unha folla tan bonita, tan rica, que se podía facer tantas cousas, que dixo, isto non se pode olvidar. Entonces empecé co proceso ese de polo menos recuperalo un pouco. A feira propicia xuntanzas e reencontros cos que marcharon, pero sempre volven. A xente que naceu aquí sigue regresando a Curtis e Curtis é, pois, bueno, como a mamá que volve a vela cada fin de semana. Este ano, Curtis na Lembranza está dedicada á música e ao baile tradicional galegos. Xavier Díaz e Adufeiras do Salitre actuaron na Carballeira. E no Concello de Moralla rematan as súas festas cun xantar extraordinario. Falamos do carneiro ao espeto. Fexecha boca auga xa, Antía. Normal, desta hora, na Carballeira de Santa Lucía, xa debe estar todo preparado. Ímonos ata ali en directo con Xoel Rodríguez. Todo amendo a mesa xa comendo carneiro, Xoel?
Todos degustando xa da vida antía o produto estrela desta cita declarada como de interese turístico de Galicia e que cada ano dende xa 57 reúne os pés desta carballeira milleiros de persoas. Aquí instaladas máis de 150 mesas e máis de 200 son as pezas de espeto que se levan asando dende primeira hora desta mañá, años que son ademais de excelente calidade e tamén de gran tamaño, segundo recoñecían os propios asadores. E ademais de gozar dese produto estrela, deses años o espeto, saiban que os que veñan tamén aquí ata a Moraña poderán gozar de actividades culturais ou familiares, así como musicais coa actuación esta noite das orquestras América de Vigo e tamén da Panorama City. Grazas, Xoel. Ben, desvelado o cartel segredo do sábado, este domingo remata o Festival Sin Sal na illa de San Simón. Si, en esta 24ª edición o público gozou de estilos musicais tan diversos como o punk, a música disco ou o cabaret. O vigués Víctor Flores festexou 30 anos de traxectoria. Desde hai 15 anos o Sinsal celebrase en San Simón, aínda que o festival existe dende hai 24. Só poden asistir 800 persoas ao día, así que aquí todos e todas son VIP. E ninguén coñece o cartel ata que desembarca. Unha proposta creo que diversa, singular, diferenciadora, e que co paso dos anos pois vaise afianzando pois nese proxecto un pouco pois eso distinto para un público que creo que é curioso e con ganas de descubrir propostas diferentes. Entón eu creo que é un pouco o segredo de que a xente teña esa confianza. Os artistas poden ter unha expectativa, pero esa expectativa nunca alcanza o que sería a experiencia final, ¿no? Maravillosa e diferente polo propio a propia conexión co territorio, non? O propio enlace, un festival diurno, un festival tan relaxado. En 4 escenarios caen os segredos do cartel sorpresa, as Gigi Girls, Merina Gris ou o DJ Víctor Flores. Bueno, é un público como moi aberto, sobre todo podes arriscar, podes poñer cousas diferentes, porque non... É dicir, non tens que poñer como música de hora punta, facer concesións, podes... Probablemente un dos festivais donde máis podes expandirte sen ningún tipo de cortapisas. Podemos tocar de noche normalmente, llevamos muchas luces y esta vez hemos venido un poco más crudos, sin luces, pero está muy bien y para nosotros es una experiencia bastante nueva tocar así a plena luz del día y es increíble el sitio. O sea, es verdad que en Galicia hemos estado pocas veces, pero siempre que venimos volvemos con un poco de síndrome de Stendhal, no sé, nos gusta mucho. As 35.000 persoas que levan pisado Sinsal nestos anos levan con eles a música e a historia da Illa da Memoria. Este ano non fabrican vasos do festival e os que existen de vellos serán luces de Nadal de novo, reducción, reutilización e reciclaxe. Durante unhas horas o Monte de San Pedro da Coruña convértese no escenario dun episodio decisivo da Segunda Guerra Mundial. Entre vehículos históricos e uniformes de época, o Festival Ariete lembra o desembarco de Normandía e reivindica a memoria a través da divulgación histórica. Impresiona saber que algúns destes vehículos participaron na Segunda Guerra Mundial. Son todos originales. Este Mercedes, por ejemplo, es del año 39. El Cadillac, bueno, americano, y después tenemos un Jeep Willys, también con 80 años, el M8 blindado de 6 ruedas y el M3 Haltrack. A Asociación de Royal Green Jackets, experta na recreación de episodios da Segunda Guerra Mundial, reuniunos no Monte de San Pedro coa colaboración de afeccionados como Abel, que rescatou e restaurou este Mercedes de 1939. Estuve aquí por él, allá arriba, Costa Brava, Girona. Venía deshecho total, ni asiento ni otra cosa. Haciendo 3 años haciéndolo. Y bueno, buscando piezas por aquí, por allí, por una parte y por otra, pues fui armándolo. Viste o uniforme dun soldado alemán e convértese no chofer do mariscal Erwin Rommel, encargado da defensa da costa francesa fronte ao desembarco aliado en Normandía no ano 1944. É unha forma tamén se chego de rescatar a historia, máis os rapaces les gusta, les contas cousas, están atentos, a verdad que parece que non, pero os rapaces les gusta todas estas cousas. El foi un dos máis reclamados pras fotos, tamén Mark Goodstein, metido na pel do General Montgomery. Non é glorificar a guerra, é aprender que a guerra é horrible en todas as facetas, o sea, nunca hubo unha guerra boa. O Festival Ariete tamén quere lembrar o soldado Manuel Otero, natural de Outes, o único galego que perdeu a vida no desembarco de Normandía combatendo nas filas aliadas.
E Manzaneda convértese hoxe no epicentro da música tradicional coa final do certame celtibérico de bandas de gaitas. Un evento que xa cumpre 17 edicións. Bea Pérez. Sí, que xunta aquí a máis de 1.800 metros de altitude no cumio de Manzaneda a máis de 600 gaiteiros chegados de distintos puntos de España e tamén de Portugal. A principal novidade deste ano a participación dunha agrupación das Illas Baleares, concretamente de Mallorca, que trae ata aquí o son e as diferenzas das cornamusas mediterráneas nun certame que se converteu xa en todo un referente dentro do mundo da gaita a nivel internacional. O son das gaitas resoa nun dos teitos de Galicia a 1.800 metros no alto de Manzaneda. O himno galego dá inicio a unha nova edición do certame celtibérico de bandas. Pois o objetivo fundamental é a promoción da gaita e a dignificación do instrumento. En Galicia é moi importante a gaita, pero noutras culturas, por exemplo, en Cataluña, pois pode haber sobre 60 gaiteiros, en Baleares máis ou menos. Sin embargo, en Galicia contase por miles, de tal maneira que nós somos un referente e estas bandas veñen a aprender cousas aquí. Sobre o círculo de competición actúan bandas chegadas desde distintos puntos de Galicia, pero tamén Asturias, Madrid, Cataluña, Illas Baleares ou Portugal. Este instrumento había estado en desuso muchos años. Entonces, cuando nosotros lo empezamos a recuperar a final del 2000, fue en el 99, cuando propusimos hacer un grupo de estos, todo el mundo nos decía que estábamos locos, que este instrumento ya no lo toca nadie. Hoxe aquí serán ao redor de 600 gaiteiros os que o fagan soar. Como novidade, por primeira vez poderemos escoitar as cornamusas mediterráneas. Hay varias diferencias. Una de ellas es que los roncones nuestros están todos en una misma piña, y esta piña distribuye los 3 sonidos. Esto es igual que el sac de gemecs de Cataluña y tienen su origen en imitación de la zampoña italiana, ¿no? Para nosotros es muy importante que se nos considere juntar nuestra cultura mediterránea con la cultura celtíbera, ¿no? Unha xornada de convivencia e exaltación da gaita que levou ata a cabeza de Manzaneda a numerosos visitantes. Precioso, subimos no telesilla, unha pasada. A verdade é que demostran un saber tocar moi bonito. E gustoume moito, gustaríame que houbera máis certámenes destes. E o broche de ouro a unha fin de semana centrada na música tradicional, onde tamén houbo oco para lembrar o legado das cantareiras destas terras. Veña, non queda nada para a gran final de Talentos Extraordinarios. Xa foron elixidos 7 concursantes, pero en Galicia hai máis talentos, Antía. Por suposto, David, esta noite descubriremos cales serán os seguintes en clasificarse. Un mago que deixará todo o plató coa boca aberta. Así, diante das narices. Xa sei que foi de súpeto que non o esperabades. Modalidades de canto tan diferentes como impresionantes. Ya estoy aquí, juntos vamos a divertirnos. E bailes que fan levantar a todo mundo. Forman parte da difícil decisión a que se enfrontan esta noite o experto Antonio Garrido, a emotiva María Mera e o duro de roer David Perdón. Soará o xobombo. ¡Vamos, Antonio! Non o perdas a partir das 10 da noite na televisión de Galicia. E xusto despois, convírtate nun detective para atopar o culpable do crime do asasinato no Camiño de Santiago. Quen será o culpable? Hoxe, a partir das 12 da noite. Pois non o perdan, pero agora imos ver que teñen preparados os nosos compañeiros do Tarde Piaches. Sí, a ver que teñen preparado para hoxe nunha sobremesa que van tratar un tema moi interesante. Cale, hola Silvia. Pois é un tema que afectanos a case todos, porque que é ser gordo? Por que hai tanta discriminación e tanto se fala da gordofobia? Hoxe tenemos grandes expertos e ademais persoas que sufren nas súas carnes ese desprecio da sociedade só por ter un peso que podemos entender que non é o correcto. Bueno, pois falaremos diso e teremos con nós a un dos grandes galegos, a José Manuel Parada. Tedes que estar connosco. Moitísimas grazas, Silvia. Estaremos pendentes, xa saben, esta tarde no Tarde Piaches. Ata aquí o Telexornal. Moitísimas grazas por acompañarnos un domingo máis.